presento as dúas obras que expuxen aquí. Unha leva por título A Nova Liberdade e a outro lado do arame de espinho. Están feitas sobre lienzo con acrílicos, aquela creo que ten algo de óleos tamén. E o que quixen transmitir foi o sentimento da nova liberdade que temos con esta situación da pandemia, que para ser libres temos que estar atados máis que nada a conciencia de cada un, e tratar de non cometer imprudencias que poden causar trastornos a outras terceiras persoas, porque como é algo que non se ve, nin se sabe moi ben cando levamos en riba, podemos ter en riba esa hora, pois entón, ser o máis conscientes posibles con ese sentimento e tratar de ser libres a través de unhas gomas e unha buceira na boca para non espallar o virus, se é de que o levamos ou nada máis. O máis simple e o máis realista posible, que non pareceme que non son cousas para contar de forma con doble sentido ou que non se que teña unha difícil lectura, ten que ser directo, entón, senón o máis directo, realista. Unhas ataduras que nos levan á liberdade, ou nos levan ou nos traen de volta, non sabemos para onde, porque é algo novo, se cadra queda para moito tempo. Non se contrapón, ven a ser, non témolo fácil agora, antes non había, temos fácil o dispoñer de mascarillas e cadra naquele outro lado do arame, pois en vez de mascarillas igual poñen uns cartóns ou unha rutella de plástico, non sei. Pero o que quero transmitir, pois máis ou menos é o mesmo, que hai que taparse, máis que taparse ou esconderse, destaparse cubríndose. Tapándonos aos demais, temos que cubrir para non tratar de non expandir máis o virus.